Moi boa tarde, moitísimas grazas por achegarvos hoxe ata aquí, ata a presentación de Na Casa da Boa de Marta da Costa. Moitísimas grazas a Marta e por responder ao noso convite para presentar na Coruña este libro de poemas. Ela ten xa unha longa trayectoria como poeta, ainda que tamén moitos de nós partilhamos con ela outros traballos ou o sindicalismo nacionalista, esa defensa sempre do ensino público. Acompañou xa Marta Mercedes Queixas. Mercedes Queixas xa imos nomear, e temos socias de honra, pero logo imos que nomear presentadora de honra, vale? Entón xa sabemos que podemos contar contigo. Aqueles que ainda non o tedes, que logo se queredes levedes un folleto que facemos con Sermos Galiza, neste caso sobre a asociación, e que chamamos Sermos Bóvedas. Algún de vos ainda non é socio, se queren facer, pois aquí estamos, ou que nos segades, temos ahora a página web desde hai 3 semanas, así que estamos aí todos contentos, pero con gañas de que a xente nos vai propoñendo cousas. Xa vos digo, convido vos a escoitar agora, pero logo a ler este libro. Eu debo decir que aínda non o lín, só lo llei así moi rapidamente, pero, bueno, a verdade é que creo que son boa coñecedora da poesía de Marta, e este é un libro que dá esa idea, esa historia en poesía, en poemas, pero esa historia de mulleres de carne e oso, ou decías en algún lado, ese libro que é un libro de poemas e que quere ser cobertor para abrigarnos e para que tamén saibamos daquelas que viviron antes que a nos e que facilitaron moitos dos eventos que hoxe temos. Moitísimas grazas, Marta. Gracias, María José, por esa mención que acabas de facer, porque eu iba a me disculpar dicindo, como non o fixen ben hai 15 días, teño que repetir agora, está me dando unha segunda oportunidade. Entón, moitas grazas por dicilo así moito máis bonito. En calquera caso, grazas sempre polo convite, por abrir as portas a Agrupación Cultural de Xan de Bóveda. E grazas tamén a Marta da Costa por meterme neste compromiso, que era un placer, porque o libro estaba libre e había un tempo xa, incluso lido en 2 formatos diferentes, tamén se pode decir, non? Pode ser. E nada, continuar outra vez a abrir as páxinas era unha provocación tremendamente satisfactoria para mí, non? Así que moitas grazas por confiar así este tempo, non? A mí é moi difícil presentar a Marta da Costa por moitas razóns, e desde logo creo que a máis obxectiva é pola inmensa amplitude da súa persoa, do que representa como muller traballadora, e ademais no meu caso tamén como compañeira de certos trafegos. Aquí hoxe recibímola como poeta, evidentemente, como autora do seu máis recente, como dicilo, libro, Na Casa da Boa. Sabe demasiadas cousas, pero non vou descubrir ninguna, vou intentar, vale? Entón é o máis recente, o que nos acaba de chegar, con esta portada tan evocadora, tan fermosa, que dende o primeiro momento que a vin, dixen que só pode facer xustiza e guardar o respeto que ten o seu interior, e cando leades eu penso que ides concordar comigo. Por lo tanto, recibímola como poeta con antecedentes, con serios antecedentes, como unha desas grandes representantes do que se chama xeración dos 90, que iso non vamos a entrar agora aquí nesas terminoloxías de teoría literaria, mas desde logo desde o ano 93 en que publicou o primeiro título, Crear o mar en Compostela, até este, hai aí xa un ronsel con un pouso que sabemos que estamos a falar dunha das grandes voces da poesía galega contemporánea. Pel de Ameixa, Setembro, As amantes de Hamlet, Cinza, Argola, Dun lado oscuro, e ainda me queda un por aí polo medio, Acuática Alma,
hai xa un percorrido, un traxecto poético que dá fe de vida do que é o traballo entregado ao verso, o dominio da palabra a través do verso. É unha obra, ademais, uns antecedentes perfectamente acuñados con premios moi significativos, o Miguel González Garcés, o Martín Codas, o Esquío, o Xoán Carballeira, o primeiro premio figurante tamén, etc. E, por suposto, unha autora, unha poeta inmensamente querida, porque precisamos a súa maneira de ver o seu tempo, de ver a súa sociedade, de observar con un ollo sempre crítico todo o que a rodea. Mais podíamos, como introducía María Xosé, podería, pois dicía que se me fai difícil porque a podería presentar dende moitos perfis, porque é unha persoa moi rica, por suposto como profesora de lingua e literatura galega, como colega, como sindicalista, efectivamente, unha peza fundamental no sindicalismo nacionalista dos últimos anos, como compañera na CIGA Insín, como unha muller nacionalista que entende o mundo próximo dunha maneira realmente ben conformada, ben alicerzada, sin estar sempre botando o ollo longe, sino observando activa e de xeito militante o que nos rodea. Pero tamén a podo presentar como tesoreira da ELGA, a que levamos cadrando... Pero non me pidades nada. Bueno, disso falamos despois, que temos aí unhas cousas pendentes. Na que levamos bregando uns cantos anos xa, e onde sempre é mestra e voz tranquila, pausada, que axuda a reconducir moitos momentos difíciles, e podemos presentar evidentemente como nai, que o é, como unha persoa activa, unha gran dinamizadora do ámbito da cultura, da lingua, por suposto da literatura, receptiva sempre a organizar, a poñerse á fronte ou a acompañar a toda aquela actividade que necesitemos xestar. Podemos presentar como blogueira, buscada acuática e mergulladevos nas súas reflexións, nas imaxes que crea, como articulista, podemos verla non con toda a frecuencia que quixeramos, mas é normal que sendo tantas cousas non haxa tempo para todo debidamente, non? Seguro que menos do que a lle gustaría tamén, en Terretempo e tamén en Sermos Galiza, e compre, pero que un pouco como fío conductor de todo, presentala e vela como unha muller profundamente observadora, sempre con unha perspectiva de análise profunda, rigurosa, crítica do noso tempo, do que convivimos, mas que nunca perde a referencialidade de onde vimos tampouco, e que sempre procura porno presente. Ben, indo xa un pouco o libro que tratamos, que hoxe presentamos, batizamos aquí laicamente nesta cidade que xa ves que te acolle con moita calor humana, a parte da meteorolóxica, combinamos que íamos falar, que non íamos así dedicarnos a monologar, sino que íamos falar. Íamos comentar, que eu iba a tirar un pouco así algúns fíos da palabra e ela pois nos ia a contar, non? O que pasa é que foi un pouco tramposa, ela aceptou esta proposta miña, pero non me dixo algo que agora me alegro de que non dixera, pero porque sabe ben, porque como saíse mal, non me dixo nada desas imaxes que estades vendo e que eu non vin. Eu lin isto moito antes que a vos, máis dunha vez incluso, mas non me falou nada, en absoluto, de fotografías, de imaxes, nin moito menos de que así a proxectar e que vos así hades ver antes de entrar no libro, e que quedes facer o proceso inversa do que fixen eu. Non sei se o dereito ao revés, pero sí que vai ser inversa, vale? En calquera caso, cando se empecé a ver, dixen, claro, que agora se entende todo, e menos mal que tiña un fío que ia por aí, porque claro, isto vai sair redondo, quer decir que lin medianamente ben o libro, vale? Ben, entón, un pouco para empezar, para contextualizar, eu creo que neste libro hai moitos fíos que beben da escrita anterior, das obras anteriores, e inventario, tamén. A mitoloxía clásica, que está sempre presente na obra de
que é Marta da Costa, o noso mundo propio, mítico, lendario, que tamén está, o valor, a importancia e o protagonismo que lle dá sempre ao colectivo, o povo, o valor nacional. E iso podería facer pensar que, bueno, pues que o libro no que nos empezamos a repetir, nos temas, ou na estilística. Sin embargo, eu creo que non, porque creo que é un paso adiante que se asume desde a voz que pensa e que escribe na exposición, sobre todo na exposición do máis íntimo. Iso é o que a mí me pasa. Penso que é un paso adiante, que é unha escrita que marca un pouco como un novo rumbo. Non sei se pretende ser totalizadora, englobadora deses fíos que xa veñen o seu camiño, mas me dá a impresión de que agora hai como unha recompilación e un punto diferente. Pero que paso adiante, insisto. De primeira de nada, xa que agora é miña vez de responder, aproveito para agradecervos a vosa presenza, este calor humano que temos aquí hoxe, agradecerlle a Alexandre Bóveda pois que quixese presentar aquí o libro outra vez, acollerme, porque xa nunha ocasión anterior tamén presentei aquí. Agradecerlle a Galaxia, por certo, que teña, bueno, pues que me contactasen para que preguntarme se tiñan algo que publicar, e ese é o motivo de que teñades este libro entre as mans. E aproveitar para dicir que é terrible estar aquí sentada e escoitar. Para mí é terrible estar aquí, se pasou mal. Si que hicimos para ir todavía. Non agora que estou falando e xa, bueno, asento, non? Pero claro, estás oindo aí que che dicen cousas bonitas de ti e non sei, estaba, non sabía onde meterme. Bueno, están ditas con cariño. E injustiza tamén. E entón, non sei se vos percataste xa dunha circunstancia. Eu quixen que fose Mercedes a persoa que presentase o libro hoxe na Coruña, porque, bueno, eu nun momento determinado necesitei contar con alguén, necesitei que alguén me falase con sinceridade e me dixese se iba polo camiño correcto. Entón, recurrín a Mercedes, con dobre trampa, e dixen, bueno, tocouche, houve un sorteo, só te presentabas ti, e tocouche, tes que ler isto. Tes que ler isto. Entón, era unha dobre trampa, porque eu lle enviei 2 libros, e non lle dixen nada máis, só lle dixen, dime o que pensas, non? E, bueno, para min foi importante, non? A súa lectura, como logo a de Francisco Castro, porque me orientaron. E, efectivamente, o libro que leo Mercedes publicado percorreu aínda bastante camiño desde o primeiro texto que tiñeches, non? Bueno, ese é o motivo de querer contar con Mercedes, porque ela foi un apoio fundamental no que tedes diante de vos. Ese foi a persoa coa que experimentei a ver que pasaba. Non pasou nada grave e dixen, bueno, vamos a continuar. Respecto de si os temas se repiten, si volvemos a escribir o mesmo ou non, bueno, a ver, eu creo que de partida temos que agardar que unha escritora ou un escritor, que unha pintora, que un fotógrafo sexa recurrente nas cuestións que trata. Eu sempre, cando chego a este punto, cito a Ribeiro Coello, non? Que somos vítimas das nosas obsesións, porque as temos, non? E, efectivamente, pois estamos obsesionados con determinados temas, obsesionados con determinados enfoques e reiteradamente volvemos a esas cuestións. Bueno, pois a min pasame iso tamén, non? Quer decir, teño as miñas obsesións, os meus temas recorrentes e volvo a eles. Eu procuro, na medida do posible, e non sei se o consigo, eso xa a lectora dirá, avanzar sobre o feito, quero decir, que volva a tratar un mismo tema ou que volva a aprender un día anterior, desde logo non significa que a miña intención sexa repetirme, senón continuar, dar un paso máis cara adiante. E eu, bueno, foi o que quixen facer neste libro, non? Dar un paso máis,
e así por buscar pés no anterior, para min garda así como bastante relación con Argola, sendo radicalmente diferentes, non? Porque incluso no seu proceso de escrita non teñen nada que ver. Argola non ten nada que ver co resto dos meus libros, porque se escribe de unha forma distinta, porque ademais é un relato, todo el, desde o primeiro poema até o último, e este que fai é xuntar varios relatos, pero xuntar varios relatos para construir un relato. É dicir, ao final, bueno, pois eso, o que pretendía era dar un paso máis, pero eu creo que este libro, que ademais ten vocación de dialogar coa literatura e coa historia, con toda a literatura, coa literatura que eu coñezo e coa historia que eu coñezo, tamén parte de unha posición determinada, é dicir, hai algo diferente. É dicir, podes volver a tratar o mesmo tema, podes volver a falar desde unha perspectiva de xénero, podes volver a ter como objetivo principal dar voz ás mulleres, pero hai un punto de partida diferente, que fai que este momento sexa distinto dos anteriores. E eu creo que o primeiro poema xa o di, non? É dicir, aí a lectura ou a comprensión de Medea desde outro punto de vista é importante. E eu quixen situala como, digamos, como punto de arranque do libro para dicir este é o contexto do que partimos, e a partir de aquí construo pois esa peza de tea, por chamarlle de alguma maneira, xa que estamos con metáfora dos fíos e do terceiro desta estación. Que curioso que temos cada unha das palabras, porque eu ouvi decir que para mí este libro é como un tear, ahora aquí mencionas tear, é un tear efectivamente que ten varios fíos que se van cruzando nese punto de cruz, o niño da abella, e o fío conductor claro que está que é a necesidade de vernos e mirarnos como mulleres. E entre eses fíos de cores diferentes, un é o do tempo, tránsito do tempo da historia, outros son as palabras, efectivamente as voces literarias que aí aparecen, propias ou alleas, alleas porque son de outro tempo, de outro espacio, pero porque son moi próximas tamén, o propio devalar dos feitos tamén, de mulleres diferentes, e os espazos. Nese primeiro poema que ti mencionas hai unha declaración de principios, é unha voz autoafirmada a partir de Medea. Non no último, pero case debe ser o penúltimo, volve a aparecer esa Medea, que lle dá unha estrutura moi redonda ao poemario. En relación ao que ti decías, volvermos a ollada atrás, a mitoloxía clásica ou a propia, é necesario, en ese diálogo co tempo, vese como se pode ir avanzando na interpretación tamén, e como aquilo que nos contaban de Argos, de Minerva, de Ofelia, etcétera, que son nomes que aparecen periódicamente, cíclicamente na túa obra, efectivamente, en función do momento e da interpretación e da reflexión que facemos e de como contrastamos co presente, hai unha nova lectura. E hai unha nova necesidade de exposición e de darlle luz. Sí, ademais... Non é casual que empece e casi peche, non imos falar ainda do último poema, porque eu creo que ten un valor per se moi importante no libro, mas prácticamente se pode dicir que nace e pecha con Medea. Sí, a ver, eu xa digo, a orde dos poemas non ten nada que ver coa cronoloxía, ben o contrario. Pode estar empezando polo último poema, que eu escribí cronolóxicamente dentro da sucesión de textos. A ordenación dos textos dentro do libro tamén ten un propósito e obedece a algo, non? E efectivamente, trátase, eu xa decía antes, o tema da voz propia e de ir enfiando todas estas cuestións, porque hai outro elemento transversal que é o de quen escribe a historia, o sea, quen escribe a historia ou quen deseña a imaxe da muller. Sempre, bueno, o que decimos, a historia escriben os vencedores. Neste caso, ademais, non hai que decir vencedores e vencedoras, porque non é o caso. Con decir vencedores xa os sinalamos a todos, non hai vencedoras. A historia é unha historia de homes. As mulleres apenas están presentes na historia e se están, bueno, pois
está moi pouco, non vamos a entrar no último poema, vale? Pero, bueno, eu creo que Medea é un pouco, damos un pouco a medida diso, non? Porque o mito de Medea, eu entendo que foi mal lido e que non é até a actualidade que empeza a ser lido de outra maneira, non? E que empeza a ser reinterpretado de outra maneira, porque até agora, bueno, pues nos limitábamos a ler o texto sin profundizar o mellor moito máis ou sen ter coñecemento de determinadas cuestións, non? Como algo se fai referencia aí, que é por que nun momento determinado da historia da literatura se cambia a personaxe de Medea e cambia, por tanto, a propia historia que se relata, a propia traxedia, non? É dicir, porque cando Eurípides escribe a súa traxedia, toma unha personaxe que non é asasina dos seus fillos, pero el converte en asasina dos seus fillos e para o resto das traxedias que sobre Medea se escriben, a que lín no momento que estaba escribindo este libro foi a de Séneca, a partir de Eurípides aparece como asasina dos seus fillos, non? E iso ten unha explicación política e é a intervención dos corintos, non? Neste caso, que o que quixeron foi, digamos, desaparecer. A ver, a literatura é ficción, pero cumpre un papel na sociedade. Nun momento determinado serviu para retratar a sociedade, para representala, por tanto, para fortalecer as ideas que no sistema imperaban. Entón, nesa medida, para os corintios nun momento determinado, pode ser importante que a culpabilidade da morte dos nenos non recaia neles, sino que recaia en Medea. Total, xa fora unha muller completamente utilizada por Xasón, era unha utilización máis, non? E ao final, bueno, eso é unha lectura bastante complexa, porque a pesar de que Eurípides entra nese xogo, poderíamos dicir algunhas cousas ao seu favor, tal e como debuxa a Medea, non? A pesar de todo iso, hoxe podemos lela de outra maneira, podemos reivindicar que realmente non é o que se nos ten trasladado. A mí hai unha cousa que me fai sufrir moito no que é o imaginario da personaxe de Medea, que é a denominación da enfermidade. Hai unha patoloxía que é a do proxenitor que mata os seus fillos e iso se denomina síndrome de Medea. Non quere decir que a maior parte das persoas que padecen esa patoloxía sexan mulleres, porque recentemente, ademais, por desgraza, vemos como esa síndrome a están padecendo ou a repiten homes. Pero lle chaman síndrome de Medea, chamanlle síndrome de Medea precisamente polo que é esta tradición literaria. Entón, bueno, non é unha novidade absoluta, pero sí que é unha interpretación recente e eu quixen amarrarme a ela, porque ademais eu entendo que do que está falando Medea é da separación, é da muller que recoñece que foi utilizada e, cando o recoñece, rompe co seu pasado. Por iso, o tema de eu son filla de Medea e estou no carro, no que Medea sale do escenario. A nosa traxedia grega remata con ese deus ex máquina así un pouco extraño, pero Medea rompe con todo e empeza dicindo, agora eu son Medea. Toma consciencia de sí misma. Entonces, bueno, ese é o marco no que se insire o libro, que ten unha primeira parte, os poemas do centro son os que primeiro se escribiron, e tamén entra nesa idea de destecer, xogando co mito de Penélope, é dicir, destecer para volver a colocar ben os fíos, non? Entonces, bueno, nesa intención de reescribir a historia como realmente corresponde, sacando a luz a realidade, e neste caso concreto tamén para as mulleres que, bueno, dobremente padecemos unha historia mal escrita por sermos galegas, o que eso significa, por pertencer a un pobo que ten unha historia mal escrita e por ser mulleres que tamén temos unha historia mal escrita, é dicir, dobremente, sempre a dualidade sempre nos marca, non? Entón, neste sentido era o que eu quería achegar nesta ocasión. Mas en calquera caso, o presente
as mulleres do teu presente, aínda que agora... Como Carmen. Aínda que agora... Esta é Carmen, e esta é Guillermina. Esta é Guillermina. Ben, non vamos dicir máis nada, porque... non? Vale. Esta é a memoria do presente das mulleres próximas, pois eu dicía que tamén hai un paso adiante, aparte destes que acabamos de comentar, no feito de expoñer públicamente o que é a memoria máis próxima, que somos conscientes das nosas mulleres, da nosa estirpe, que non está oculta sempre, que son presenzas ausentes ou ausentes presentes sempre, non? Entón que a forma de acabar como de construir o puzzle de recoñecelas no papel neste caso, non? Que ahora sí parece que teñen a vida completa, non? Cando se fala delas e as construímos e somos capaces de velas tamén plásticamente, non? Por tanto, xa dentro do principio hai esa homenaxe a esas voces baixas da casa, a estirpe das mulleres familiares, e creo que iso sí, aí sí hai un paso adiante neste libro en relación aos anteriores. E dos poucos poemas, creo que son a minoría, non o computei, pero dos poucos que teñen título, hai algúns que van neste sentido, non, de afortalar esa memoria das mulleres próximas da casa, das estirpes. Por exemplo, o segundo, que se titula Saladina, e agora souben que Saladina tamén ten que estar aí, porque a recoñezo, depois de ler o poema, recoñezo... Non está aí Saladina? Aquí hai polo menos un par de Saladinas. Ajá, vale. Ben. Cando pasen, pois se non cortamos para velas. A ver, é que aquí hai unha intencionalidade, non? E é a de mesturar unha escritora como pode ser Viera Ferrus, que é esta muller que está aquí, con outras figuras tamén destacadas. Esta é Belen de Morgan, que é a pintora. Bueno, estas mulleres non sei quen son, pero todos coñecemos esta imaxe, esta fotografía. Entón é intencional, é dicir, esta sabese quen é a Reina Lupa, e aquí a Andrómaca, que é a receptora desa frase fantástica de Homero. Esta é a pintora deste cuadro, Henrietta Arrae. Esta descoñecida, eu non sei quen é, pero eu vexo esta imaxe, penso nunha persoa da miña familia, pero eu non sei quen é. Esa fotografía da Coruña, do ano 1925 ou algo polo estilo. Nena co peixe, titúlase, non? Bueno, este Calosar de Escalera, é a Ofelia de Millet, e esta é o cartel da película de Medea, non quero meter a pata, igual digo non me equivocado, Andrómaca. Entón, vou a parar para ver cantas Saladinas hai, porque eu puxen todas as que cuiden. O de que diga así cantas Saladinas hai ten razón de ser. En todas as familias hai un nome tradicional na familia, verdade? Bueno, pois, no meu caso, elas son as Saladinas. As dúas Saladinas. Saladina Ortega Novas. Non sei se é Novas ou Novas. E Saladina Currás Ortega. O nome tradicional da miña familia é Saladina e elas son as Saladinas. Entón podemos continuar. A ver, e a mí me parecía, e hai un xogo aquí listo, neste libro todo o mundo está nomeado, todas as mulleres teñen un nome. E especial, claro, decir, a ver, nomear a Ofelia ou nomear a Ruth Matilda Anderson, bueno, non ten aquel, non? Pero como a pretensión, a Carme sí que non a nomeo, a pretensión de mesturar mulleres anónimas que ninguén coñece con mulleres que son coñecidas. Guillermina non a coñecedes, non sabedes onde é nin o que fai. Esta é Rosa. A intención é mesturalas intencionadamente, non? Entón, por iso aparece o nome de Saladina, por iso se nomean, pero non se nomea a todas. Hai dúas mulleres as que non nomeo, e iso é por algo, por unha especie de, non sei se a palabra correcta é reto para a lectora ou o lector, porque deberíamos saber quen son, esa cara non o sabemos. Entón, esos dous nomes non están no libro. Están todos, está Sara, Barty, está Saladina, pero hai dúas personaxes que non teñen nome.
Esta muller sí que non sei como se chama. Esta muller dese cadro non sei como se chama. Pero bueno. En calquera caso, isto vai a esa sorpresa que eu lle dei antes cando me dixo que teño un pincho de que? De fotografías, e non pode ser. Porque, claro, unha das cuestións que tiña anotadas era que eu neste libro é moi fácil, non é que fixese un exercicio aquí magistral, é moi fácil detectar o diálogo, a relación sempre directa entre, vinculada a través da observación moi atenta con diferentes artes, como a pintura e a fotografía, que teño aquí, de verdade. Logo, cando vin isto, digo, pero claro, evidentemente non. É dicir, é como intentar recuperar esas fotos fixas que están no imaginario colectivo, que están no noso imaginario persoal, biográfico, memorialístico da nosa saga, para a volver esas fotos fixas paradas, case sempre en branco e negro, e darlles a luz do tempo presente e da reconstrucción da historia que está sempre incompleta, por non contada. Sí, iso se trata, non? Pero si é algo, un matiz un pouco novo na túa obra, non? Esa presenza tan permanente, tan nuclear incluso do libro, de estar en comunicación con as artes. Sí. Neste libro ten moitísima máis presencia, non? E, bueno, ademais, coa segunda intención, por un lado, efectivamente, de facelas visíveis, pero tamén de recuperar, e neste caso hai algunhas personaxes que están interpretadas por pintores diferentes, un pouco por marcar esa diferencia, non? Hai dous cadros de Medea que son radicalmente diferentes. Un acabades de velo, non sei se sabe. Hai un cadro, este cadro, esta é unha representación de Medea, feita por un pintor, Waterhouse, tedes aí. Se vos fixades ben, Medea é morena, ten unha mirada así, está mirando así, non? Esta Medea non ten nada que ver bueno, no diálogo que eu fixen persoalmente con esta, non? Bueno, eu era cousa miña, pero para mí non ten nada que ver. Esta Medea está chea de luz, pero aquí esta Medea pintou unha muller, Evelyn de Morgan, que vos pasaron antes por aí, non? Nada que ver, o sea, decir, as faccións son diferentes, a posición é distinta, a luz é diferente, a forma de mirar, son dúas visións radicalmente distintas. Entón hai un pouco eso tamén, esa segunda intención, non? Ou comparar a Guillermina co cadro das azaleas de Henrietta Ray, que eu non o podo evitar. A Guillermina vedela traballando, non a viste sin o gorro, non sabedes como é a súa melena de espectacular. É igual de espectacular que a muller que retratou Henrietta Ray, igual de espectacular. Non se pode un imaginar esa melena cando a ve traballando, non? Non sei se vou seguindo o fío da túa que me lanzas ou me vou eu por outros fíos, que eu tamén son moi capaz dese tipo de cousas. Eu creo que, aparte de temas que fomos máis ou menos sacando, que xa ti vas completando, a mí pareceu sobre todo un poema moi sensorial. Non que sexa nada novidoso no teu grafía escrita, ni moito menos, mas aquí percibindo dunha maneira moito máis presente. Eu creo que hai unha... Eu sentí respirar 3 M's. Primeiro, o mar. Respiras o mar. Na iconografía, no vocabulario, na estilística, e realmente parece que está o salite aí. Ese poema que sei, a ver, por exemplo, pero hai varios, uns máis que noutros, vai e ben, non? De Gabalo e de Valo. Está na página 23, Mercedes. É que eu creo que debo de ser aquí onde me acordou, non? Onde percibí iso. E o outro M creo que é a memoria como dique de contención. Outra obsesión que temos, sí. Mal?
é un objetivo totalmente nuclear, non? Dique de contención desde unha perspectiva e agora visto desde a outra, claro, efectivamente, non? E o terceiro, pois, a metaliteratura, non? O que estabas comentando, é dicir, estamos en pé de igualdade con voces da literatura universal, non? E que é necesario tamén que dialoguen, porque o fan con naturalidade, evidentemente, non é un proceso forzado, non? Por tanto, iso, para min é unha triple sensibilidade que enriquece o conxunto do poemario, non? Parece como que estás lendo moitos poemas e moitos máis poemarios, non? Este poema é intencionadamente así, quer dizer, aí efectivamente se está falando desta muller que acabades de ver, que é unha redeira. Bueno, que eu tive unha oportunidade de coñecer a unha destas mulleres nun traballo que se fixo naquela zona, no sur da Ría de Vigo. E agora, cando estaba escribindo este libro, non puiden evitar lembrarme delas, non? Porque son mulleres que son mulleres traballadoras que gobernan a súa vida, non? Porque ao final tamén estamos falando disso. Entón, claro, cando me puxen, lembrei a Carme, e lembrei como comezaba a Carme falando da súa vida, non? Que non comeza como comezo eu, pero se parece un pouco. Eu non puido evitar facer ese xogo, o xogo de pensar no presente en Carme, que é unha redeira da Guarda, imaginar a súa vida e poñela en relación, pois, bueno, non me sale a palabra, a veces me pasan estas cousas, coa maldición de Minerva, non sale a palabra maldición, coa maldición de Minerva, poñela por un lado en relación con iso e por outro coas palabras de Homero que lle dedica a Andrómaca a través de Héctor, non? É dicir, as mulleres ocuparemos da costura que da guerra se nos ocupamos os homens, non? Entón non podo evitar facer ese xogo, porque ao final sempre son agullas, as mulleres que están cosendo, as redeiras que están preparando as redes, e claro, vamos construindo redes que ao final tamén sostenen, non? E dialogar coa visión que outros tiveron delas, non? É dicir, eu aí entrelazo aí os mitos un pouco para romper determinadas cuestións, non? É dicir, porque ao final elas son como as Penélopes que agardan, están cosendo redes e son como as Penélopes que agardan, pero quen é Ulises? Ulises é un rei que ven pleno de sabiduría? Non. Son homes borrachos que as mulleres teñen que rescatar unha e outra vez, non? Iso xa tamén lazo con outro poemario. E logo, a referencia a Silvia Plath, que aparece nese poema, é un pouco, digamos, de contestación. Non é unha simple referencia, é unha contestación. Hai lugares físicos que alimentan esta imaginación deste poema, e neste caso concreto a mí o que me chamou a atención é que Silvia Plath, cando ven Alicante as redeiras, cando os leva o poema, describe as parcas. Non describe unhas mulleres traballando, asimilaas as parcas, e entonces fala de mulleres enloitadas que están tecendo as redes da vida e da morte, non? E un pouco é a contestación. Entonces, ese poema ilustra un pouco o que eu quería facer, non? Bueno, vamos a colocar as mulleres anónimas no lugar que lle corresponde, que é no medio da historia da literatura, porque podían estar, non? Tamén as que están na literatura un día foron anónimas e deixaron de serlo desde o momento que pasaron o papel. Ben, entrando un pouco xa así no... Eu creo que na cerna do libro, supoño que non é casual que estean aí. Hai unha serie de poemas que se centran moito en fixar o corpo, o noso corpo, o corpo da muller, vale? Eu creo que hai unha auténtica poética do corpo real, o corpo real que non é evidentemente o modelo, o estándar que continuamente nos presionan coas imaxes, non? E cos discursos, non? Temos os nosos corpos e non son perfectos, non poden ser perfectos, non poden ser todos como unha mímese, non?
hai unha defensa, evidentemente, dese corpo non artificialmente transfigurado, do corpo natural e da aceptación dos corpos. E eu creo que aquí é un dos elementos dos que antes falaba dese paso máis adiante, que si ten estado presente, mas non dunha maneira tan explícita e tan comprometida. Porque a idade da escritora tampouco é a mesma. Efectivamente, sabes isto. Entón, aquí evidentemente tamén hai unha nova visión do corpo ou hai unha reivindicación de outra visión do corpo, non? E para iso axúdeme de cosas como esta, non? É dicir, sempre decimos que a vida real supera a ficción e eu creo que é exactamente así, non? Nefertiti non é como parece. Non é como parece. Entón, claro, eu por iso fago ese xogo, decir, ao final Nefertiti é propaganda política, pero por debaixo, xusto dese busto que está exhibido no centro do museo, hai outra muller distinta, non? Entonces, trátase de poñer á vista o que somos e de darlle o valor que ten, é dicir, por que ocultar esta muller que ten engurras? Por que ocultala? Por debaixo de unha muller que é perfecta, incluso é simétrica, algo que non é real, non é posible, non? Entonces, sí, eso está aí, pero obedece tamén a que a propia escritora ten outra idade, ou a que neste momento é o momento no que aparece a imaxe que permite falar disto, non? É dicir, a contestación do que é a beleza, poñer en cuestión cal é os camiños de beleza, ou, por exemplo, hai un poema que é o poema Cicatrices, que é un poema que o que pretende é, pois decir, que non hai que ocultar as cicatrices, non? Isto, ademais, entre homens e mulleres é unha cousa en que hai moitas diferencias, porque os homens non ocultan as cicatrices, pero as mulleres sí. E as mulleres adoitamos ter máis cicatrices. E algunhas das cicatrices que temos son complicadas, porque temos as cicatrices das cesáreas ou porque temos as cicatrices do cancro de mama. E esas cicatrices, bueno, pois a ninguén lle gusta exhibilas, pero existen e están aí, non? Entón, bueno, ese poema que ao final o que acaba dicindo é que realmente as cicatrices son fermosas, porque cando as temos é porque conseguimos vivir, superar ese momento, non? E falando do corpo, hai outro poema que ademais, bueno, ten que ver co corpo e coa utilización do corpo, pero tamén no fondo quere ser unha denuncia do colonialismo, non? Esta é Sara Barty, que foi exhibida como un león disecado. Era un hotentote. Entonces, bueno, é tamén un diálogo con un poema de Diana Ferros, justamente, que fala, bueno, pues desta muller, non? Este, precisamente, tal vez sexa cronolóxicamente dos primeiros poemas que se escriben. Pero, bueno, eso non ten... Acabas de adiantar, porque iba a decir, o concepto do corpo, aquí vai haber outro diálogo entre o corpo individual, o corpo de muller, o corpo das mulleres, ou os corpos das mulleres, porque, insisto, non podemos ter todas ese modelo canónico que nos transmiten as imaxes e os discursos autopublicitarios, non únicamente, pero tamén hai o corpo do colectivo, e tamén asoma, de cando en vez, esa voz que se corresponde contigo e con algunhas das funcións que comentaba ao principio, non? Aquí está o corpo da nación, o corpo individual da muller, está o corpo da nación, e aí efectivamente está o imperialismo e o colonialismo, cara A, cara B, na mesma moeda. Entón, esa voz que ao mellor poderían empezar a extrañar, non? Onde está esa voz crítica da poeta, igual agora non está, sí que está. É que está moi... A ver, esta historia é unha historia moi potente, eu supoño que a coñecedes, porque ademais aquí había, por parte das mulleres hotentotes, das mulleres sudafricanas, bueno, realmente hai unha cuestión moi potente, non?
É dicir, xa non estamos falando soamente de que esta muller foi escravizada, foi exhibida como se fora un monstro, unha vez que morreu, pois foi disecada, foi colocada nunha sala de museo, é dicir, bueno, absolutamente denigrante, non? Pero finalmente acabaron retirando o seu corpo do museo, pero quedou en Francia, creo que era, non se vou a recordar exactamente a historia, non? De tal maneira que, é dicir, para as mulleres sudafricanas isto se converte nunha cuestión de nación, non? É dicir, acaban reclamando que lle devolvan o corpo de Sara, e devolvenlle. Entonces, bueno, é unha historia que fala do corpo da muller, da animalización a que nos someten, e neste caso concreto, pois, é dicir, se daba a circunstancia de que o seu povo, ademais, máis animalizado, non? Entonces, bueno, aquí tamén hai unha denuncia do que foi o colonialismo, non? O imperialismo. Bueno, xa para ir chegando ao final, imos ese último poema que antes mencionamos, pero máis escapamos del, que fala dunha muller, e é un deses dous que non ten nome, que non se nomea esta muller, para que nos imaginemos, desde esta torre, este río, quen pode transitar. Non é casual que sexa o último, cando parece que fala do outro tempo, parece que nos retrotrae ao pasado, a unha raíña, porque aquí se fala de Castelo, da torre de homenaxe, e hai fíos que, en canto os vas tecendo, podes chegar a poñer un nome propio, porque o tivo, non? E aí está. Mais non aparece nomeada explícitamente como as anteriores. Claro. É rematar o libro e é volver a empezar a historia outra vez. Parecía que o camiño podía ser do pasado ao presente, mas non, volvemos a empezar a historia, porque sempre temos que volver. E este é o noso presente. É dicir, este poema que está ambientado na Idade Media, pois é o noso presente. Esa é a realidade nosa, hoxe. O silencio que se construe sobre esa personaxe, non? Claro, por eso está así, o sea, o poema está escrito sin que no poema se desvele o seu nome, facendo referencia. Esta é unha das anónimas. Esta é unha das anónimas, que está nun poema anterior, non? Penso que non hai moitas máis imaxes, pero esta imaxe é moi ilustrativa. É dicir, a imaxe que nos queda da Raíña Lupa é unha imaxe de sometemento, cando é bautizada e sometida pois ao poder eclesiástico neste caso. Esta é unha das anónimas e a outra anónima esta anónima tamén está citada no poema. E está aquí enterrada. E esta é a anónima susodieta, protagonista do poema. Eu creo que con esa ilustración se sabedes que é enterrada. Que é a Raíña Urraca. Entón digo, é o noso presente, é o noso anonimato actual. É dicir, o descoñecemento da nosa propia historia, neste caso, a través dunha raíña que debeu ser fundamental na súa época, pero que desapareceu das crónicas. Entón, xa é moi difícil achegarse a súa personaxe histórica. É moi difícil saber quen foi realmente a Raíña Urraca, porque, aparte de todo, está deturpada a súa figura. Os cronistas da época non lle prestaron atención porque era unha muller, as mulleres non lles correspondía reinar e, por tanto, pouco había que decir dela, non? Pero si logo se lee algún documento que a mí chamou moita atención un documento que recolle Carme Pallares no seu libro A Muller na Idade Media, que é unha carta na que a Raíña Urraca fala dos maltratos que sofre por parte do seu home. Eso chamoume moitísima atención, é dicir, de quen estamos falando cando temos diante unha muller que escribe e deixa escrito
que Alfonso el Batallador, creo que era o nome, que lle pegaba patadas ou que a desprezaba. Que clase de muller era, non? Temos toda a información sobre esa muller? Penso que non. Entón, o poema fala disso, non? Situándose nun lugar no que se di que estaba, que pasou, eso, bueno, no noso país, igual que din que debaixo de cada pedra hai un poeta, en cada pedra estuvo a Raíña Urraca tamén. A mí chama a atención porque Carme Pallares, unha das cousas que di no seu libro, é que é moi difícil falar daquela época porque non temos testemunhas directas da parte feminina, porque poucas veces as mulleres nos fan chegar a súa propia voz. E, sen embargo, non aparece nas crónicas históricas como debería de aparecer, mas está na memoria da xente por diferentes lugares do país. Atravesas Galiza, paras a Monterroso, e dinche, aquí estuvo a raíña, aquí viña acompañando o seu home que pelexaba contra non sei que, e eso está na memoria da xente. E a min chamame a atención, porque como é que foi esta raíña para non estar nas crónicas, pero estar na memoria do povo? Que significou? Cal foi o seu impacto? Porque existen as lendas e porque existen os mitos, e que algo nos impactou realmente, non? E por eso queda guardado na memoria das persoas. E, bueno, un pouco este poema quere volver a esa cuestión que vos decía antes, a historia escrita polos vencedores, e neste caso darlle voz propia ás mulleres para que a conten en por sí, non? E xa digo, ademais con esa intención, porque tamén hai un poema que algúns de vos xa escoitaríades, porque ese poema é un diálogo con un poema de Manuel María, o terceiro poema, o da muller do retrato, porque ao final é o que temos dito en moitas ocasións, as mulleres construíron o país, pero non reciben o recoñecemento que outros que tamén construíron o país reciben. Entón, pois un pouco era desfacer esa injustiza a través da palabra poética. Era un pouco que se pretendía, e a visión da Casa da Boa, pois un pouco porque as aboas son a nosa memoria, delas tomamos a lingua, tomamos, non sei, muitísimas cousas, non? A relación que mantemos con nosos aboas pode ser diferente das que mantemos con nosa nai, tamén as responsabilidades de unha e outra son distintas, e tamén un pouco esa cuestión latente que non é explícita, pero que eu creo que é así, que é real, polo menos é o que nos pasou a nos, con a nosa propia aboa, non? Mulleres que son analfabetas en moitos casos, que a súa vida consistiu en traballar, traballar e traballar e traballar, e cando te das conta e volves atrás e lembras as conversas que tiveches con ela, dis, pero que a miña aboa estábame encarreirando, estaba deixando en min unha serie de fíos polos que eu teño que tirar para cambiar a nosa vida, non? E ese é o que fala o poema de Salarina. Bueno, un pouco difícil a veces falar do que unha escribiu, sí, e do que ten tan próximo. Por iso non paso adiante. Por iso non paso adiante, porque é difícil. Non sei se teñes máis preguntas ou... Non, eu creo que xa vos toca a vos. Se queres preguntar, eu supero a proba, con nota. Podeseme entender máis ou menos, pero falar falo. Se queres preguntar algo para Cedio. Bueno, pois non preguntedes nada. Logo xa non o ides facer. Vou vos ler 5 poemas que non me vou a parar entre eles, porque xa falamos de moito destas, do que entendemos que está dentro do libro. Agora, eu son filla de Medea, a nena morta para o pai. Nunca máis visitarei a súa casa. Non estarei mentres agarda a morte. O meu lugar está no carro en que a nai renace e emprende viaxe gobernando as bridas das serpes, envexadas e odiadas por exercer o poder
tamén no paraíso. Tira a roupa, mostra o corpo, as cicatrices delatores. Ergue o brazo, deixa que a axila mostre que te roeu o veleno até desfigurarte. Non oculte o ventre, a liña que o cruza e que nos conta que o parto foi difícil. Mostra o corpo. Tira a roupa e deixa que as cicatrices nos conten esa historia, a túa historia, que deixen claro que venciches. Este poema comeza con a cita de Begoña Caamaño, que algún crítico xa dixo que é central a hora de entender, a hora de interpretar o libro. E Begoña Caamaño deixou dito: escribo desde un xénero excluído e desde unha lingua minorizada e asumo a responsabilidade que esa escolla conleva. 5.000 anos construindo unha imaxe perfecta, distorsionada, medida, moldeada, imaxe que oculta a faciana que o tempo, a vida, esculpiu mesmo sobre a dura pedra. Manobra de propaganda e ocultación. E ti, quen és? A dama perfecta deseñada para ocupar a sala do museo, obxecto colocado para ser o centro das miradas? Ou a muller anciá que se oculta baixo capas de escaiola autoinvisibilizándose, negando que o seu paso pola historia tamén é fermoso nas engurras, no corpo deformado, testemunha de que houbo vida máis alá da perfección efémera. Hoxe non falamos moito desta personaxe, é unha personaxe literaria, pero outro día lialle o poema, este poema aos adolescentes, e ao final dicíalles: non sei se captaste esa mensaxe. Pensabas que Ofelia era unha imaxe estática e distante. E como unha labazada, a humidade do río empapa as túas roupas. Rodéate de flores que ocultan a verdade, alteran a visión das testemunhas que non te salvarán, que só contemplan un cadro fermoso, sen preguntarse por que estás morta. De lendas e pasadizos que chegan desde unha torre a un río. Este sería un poema para ler como facía meu profesor de grego, facendo unha viaxe imaginario. El chegaba, desplegaba o mapa de Grecia e decía: hoxe imos ir, non sei, Peloponeso. Imaginade que estamos viaxando. Bueno, pois un pouco así. Se sodes quen, imaginadevos que estades arriba de unha torre de homenaxe, que esa torre de homenaxe coroa un val polo que atravesa un río, un castelo que foi derrubado e reconstruído, como é o de Vilasobroso, no concello de Mondariz. Sostéñome na pedra, unha profunda dor anúlame o equilibrio, e só son quen de me agarrar a este beiril que coroa a torre de homenaxe. Ninguén dirá nunca que esta torre foi a da señora do castelo. Falarán dos homes que aquí se fixeron fortes, do chocar das espadas, da valentía coa que enfrontaron o fogo grego. Ninguén contará que unha muller subía as estreitas escadas por ver saír o sol entre as obreiras e adiviñar o cantar das augas que baixan polos regatos estreitos cara ao río en que desemboca un pasadizo. Divisar a fraga distante que levará o nome do outro rei. Apenas nas lendas que conten as aboas aparecerá o meu nome, até me converter nun ser irreal do que nada se sabe, do que a única certeza é a dúbida de se realmente andou os carreiros deste val tan frío que un día verá correr sangue inocente. Un ser tan irreal
como a moura que habita a profundidade dos castros. Transeúnte de salvadores pasadizos, fermosa como a serpe sobre a pedra, raíña da grade do tear de ouro, dona do peite que non pode tocar esta cabeleira sempre oculta, presa. Quen sabe se outras tan esquecidas visitarán estas salas e subirán a esta torre ansiosas de se converter en raíñas do ceo, estendendo as ás como a muñato, para lanzarse ao abismo e sentir a seguridade do aire, sentirse máis protegidas pairando sobre o chan ca dentro do castelo en que pretenden refugiarse, rodeadas de puñais e de lembra, cobiza e odio que asexan entre as sombras. Sentirse donas de sí e non un simple corpo, unha ánfora frágil ou alcouve que pasa de man en man a cambio de terras e fidelidades. Sentir que o tempo nos pertence e que podemos ser nenas e non virxes casadeiras, que podemos ser mozas e non un enxoval de terras, que podemos ser mulleres e non covas fecundas, que podemos ser vellas sen ocultarnos a todos, inútiles, nunca poderosas. Nin o meu nome, nin o de todas as que foron usadas, trocadas, forzadas, preñadas, desprezadas, clausuradas, poderá lerse máis nos luxosos pergameos en que escriben a historia. Eles, os mesmos que procuran vencerme ou matarme, impedir que sexa eu o poder que os goberne, que conduza ao destino, que escriba un legado diferente. Gracias.